A Deputación da Coruña foi o lugar elixido para presentar o Congreso 40 anos de bases de réxime local e do control externo local en Galicia. Esta cita celebrarase o 15 e o 16 de setembro no Palesco. A sede da Deputación da Coruña abriu esta mañá as súas portas para acoller a presentación do Congreso 1975-2025, 40 anos de bases de réxime local e do control local en Galicia. Esta cita desenvolverase no mes de setembro, concretamente os días 15 e 16 no Palesco da cidade da Coruña. Esta convención está organizada polo Consello de Contas de Galicia e conta coa colaboración do ente provincial. Celebra 40 anos de que a base xurídica de toda a arquitectura municipal deste país. É unha arquitectura que despois de 40 anos leva dado moito rendemento, leva axudado a transformar administrativa, política, socialmente este país, pero que require, sin dúbida alguna, unha reflexión agora, xa toca, de redefinición no ámbito competencial, de dificultades no eido de financiamento das entidades locais, de colaboración institucional, de encaixe dentro das labores autonómicas, de encaixe tamén na xestión de fondos públicos. E recordou que os concellos son a primeira liña de contacto coa veciñanza, polo que precisan un reforzo consensuado. Dunha legislación que, lóxicamente, veu sendo modificada nestes últimos 40 anos, pero que necesita de outro reforzo consensual no eido político e tamén dunha reflexión xurídica máis asentada na realidade. Ese Congreso vai a falar precisamente de todo isto. Por outra banda, o conselleiro maior do Consello de Contas de Galicia, Juan Carlos Aladro, subliñou que o Congreso permitirá afondar nos principais desafíos que afronta a administración local. Fundamentalmente, los debates sobre las numerosas competencias compartidas, separadas, absolutamente disgregadas y además excesivas en ocasiones que los concellos tienen, la financiación de la administración local, de la anterior y de la nueva administración local, las dificultades que éstas tienen de financiación, el coste efectivo de sus servicios, también el papel de los gobiernos intermedios y las guías colaborativas y, sobre todo, los retos de control interno y de control externo de los entes locales, de los numerosos entes locales, Y por último, la creación y la aparición de nuevas herramientas en la utilización de este tipo de gestión. Como a inteligencia artificial, unha ferramenta emerxente que pode mellorar a xestión e a transparencia públicas. O conselleiro de Corporacións Locais do Consello de Contas, Simón Rego, puntualizou a importancia de conmemorar os 40 anos da Lei de Bases do Réxime Local e tamén a creación do control externo en Galicia, e anunciou que no Congreso presentarase o proxecto Concello 314. Estamos acostumbrados a recibir do Consello de Contas informes. Pois vamos a presentar un portal de datos onde vamos a poñer en valor con un xemelo digital dos 313 concellos que temos en Galicia, vamos a poñer en valor toda a información que temos o Consello de Contas da Administración Local de Galicia. Desde o punto de vista económico-financiero, sí, da sostenibilidade a medio e largo plazo e a corto plazo da administración local, pero tamén desde o punto de vista da xestión pública, é dicir, de como vamos a valorar cal é o custe efectivo dos servizos públicos municipais, de forma que nos permita facer comparacións. O Congreso, organizado polo Consello de Contas de Galicia e a colaboración da Deputación da Coruña, reunirá na cidade herculina a voces destacadas da academia, da xestión pública profesional e das institucións locais, tanto galegas como de outras partes do Estado. Entre os relatores e relatoras confirmados destacan Carles Ramió, catedrático da Universitat Pompeu Fabra, Mónica García Sáenz, directora xeneral de Estabilidade Presupuestaria do Ministerio de Hacienda, Santiago Lago Peñas, catedrático de Economía Aplicada da Universidade de Vigo, Ismael Peña López, investigador e exdirector da Escola de Administración Pública de Cataluña, ou Alfredo Galán, director da Fundación Democracia e Gobierno Local.